Boa tarde a todas e a todos e benvidos a esta nova sesión do Luns do Ateneo. Hoxe conmemoramos o Día da Ilustración, que se celebra anualmente o 30 de xaneiro en conmemoración do coincidente co nacemento de Castelao. Neste ano 2024, o Día da Ilustración está dedicado a Xesús Campos, a Chichi Campos, sumándose así a outras figuras importantísimas para Galicia, como poden ser en outros anos o propio Castelao ou o noso tamén Camilo Díaz Baliño. O Ateneo de Santiago quere sumarse a esta iniciativa, lembrando a Chichi Campos, un personaxe polifacético, innovador e transgresor tamén no eido da cultura na cidade de Santiago e en toda Galicia, especialmente durante os anos 1970 a 1990, donde xogou un importante papel como dinamizador cultural ao fronte da Galería Sargadelos, sita na Rúa Nova, que por mandato de Isaac Díaz Pardo dirixiu Chichi Campos. E, ademais, por outra razón que para o Ateneo é moi importante, é que Chichi foi ou intentou, cando menos nos primeiros anos 80, crear un Ateneo en Santiago de Compostela. A iniciativa non puido seguir adiante, por canto, en febreiro, o 23 de febreiro do ano 81, un golpe de Estado militar, e a partir de aí, pois, digamos, esmoreceu un pouco esa iniciativa, que finalmente veu de xerminar moitos anos máis tarde en este Ateneo de Santiago. En esta revista que poden atopar, vedes a propia figura de Chichi, e nas gafas tiña dous emblemas. O emblema inicial que tivemos no Ateneo de Santiago. Isto, para nós, efectivamente, é un honor, é unha honra, e ao mesmo tempo é absolutamente unha deuda que tiñamos contraída ca figura de Chichi Campos. Ben, sin alongarme xa máis, para coñecer xa polo miúdo o seu percorrido vital e cultural durante a súa curta pero intensa vida, hemos convidado a persoas moi próximas a il, que poden dar unha imaxe máis cerca e máis próxima do Chichi Campos, das súas inquedanzas, das súas actuacións e da súa personalidade, tanto no ámbito personal como profesional. E vou empezar, en primeiro lugar, por Xosé Díaz Arias de Castro, deseñador gráfico, coruñés. En 1968 se realiza os primeiros deseños cerámicos para o Grupo Sargadelos da man de Luis Seoane e de Isaac Díaz Pardo. En 1971, Luis Seoane encoméndalle a Secretaría do Museo de Arte Contemporáneo Carlos Maside, sito ali no Castro, en Serra, para a súa organización e dinamización. En 1972 funda, xunto con Chichi Campos, Luis Caparrós e Rosendo Díaz, o Grupo de Cómic do Castro. Entre 1974 e 1989 foi director de arte de Edicións do Castro, unha editorial que todos lembramos e botamos de menos tamén. En 1980 foi premio de pintura da cidade da Coruña e ten realizado exposicións individuales en Madrid, Barcelona, Santander, Vigo, etc., actividade que abandona para dedicarse plenamente ao diseño. Así, en 1984, funda con Xesús Campos, con Chichi e máis con Pepe Barro, o estudio de diseño BCD Asociados. Tamén, posteriormente, funda outros grupos de diseño, Grupo Revisión Diseño, Imago Mundi, etc. As tres empresas realizan numerosos traballos de deseño editorial, corporativo e expositivo para diversas sociedades e institucións de todo o Estado español. Entre outras, eu me lembro da propia Universidade de Santiago, Xosé.
En 1996, logo de ser nomeado testamenteiro da viúda de Luís Seoane, impulsa a creación da Fundación Luís Seoane, que custodia a obra e a documentación deste artista e intelectual, da que foi o seu primeiro director, membro vitalicio do seu patronato e nomeado en 2015 vicepresidente desta institución. En 2016 foi elexido tamén académico de número da Real Academia de Belas Artes. En segundo lugar, Antón Mascato, ali á esquerda, é natural do Grove, é editor. Foi responsable do obradoiro gráfico de A Nosa Terra nos anos en que Chichi era colaborador do seminario. En 1982, con Pepe Carreiro, funda a revista de humor gráfico e literario Cans en Dono, da que foi o seu editor. Nesta revista colabora Chichi durante un período entre 1983 e 1989. Foi director de produción de Irindo Edicións, director xeral de Edicións do Cumio e de Nova Galicia Edicións, acumulando un total de 40 anos dedicados ao sector editorial. É autor de varias obras, entre as que destaca a súa investigación da crónica política do seu concello natal, Atila no Grove, crónica política e memoria do masacre 1923-1948, editado en Positivas no ano 2020. É colaborador de Nós Diario, Faro de Vigo e Xornal de Letras, Artes e Ideas de Lisboa. En derradeiro termo, Nico Campos, compostelán. Nico naceu a unha idade moi temperá e logo creceu. Dende ese momento ata a actualidade, combater o tedio é o seu maior reto, polo que se dedica a afrontar todo tipo de proxectos. Fixo cortometraxes, videoclips e algún spot de televisión. Escribiu en series de ficción, realizou en directo concertos para xente como Offspring, Bebo Valdés, Prodigy ou o Padre Johnny. Por facer, ata foi realizador dunha campaña electoral. Vídeos seus puxéronse en sitios como o CEGAC, o Centro Galego de Arte Contemporáneo, o Marco, de Vigo, ou o Círculo de Belas Artes de Madrid, seguramente, dice Nico, porque os organizadores non sabían que os fixera eu. Expresidente do Sindicato de Guionistas de Galicia, expresidente da Asociación Encuentro de Guionistas, e non é expresidiario polo momento. Chichi e Maiseu é o seu segundo documental despois de Toñito Blanco, Só, Perdido e Vicioso, formando unha biloxía tremendamente específica sobre figuras da cultura galega desaparecidas nas décadas dos 90 antes de cumprir os 40 anos. Con eles, os deixo e ten a palabra Xosé Díaz. Este é o vídeo que fixeron como homenaxe para Chichi polo Día da Ilustración.
Bueno, boas tardes a todos, moitas gracias por estar aquí. Esperemos que este acto non seña triste nin mortuorio, porque Chichi Campos era un humorista, non hai que esquecelo. Temos que facer un acto simpático, un acto, en fin, alegre, en homenaxe a él. Estamos aquí reunidos tres personas. O do medio é o fillo de Chichi, Nico, pero a miña esquerda está Antón Mascato, e a miña dereita estou eu. Que significa isto? Que vamos a partir a vida de Chichi en dúas partes. A primeira vida, me toca a min falar un pouco dela, e a segunda vida de Chichi, a partir do ano 1985, por exemplo, lle vai a tocar a Antón Mascato, que o tratou moi de cerca. Chichi foi un personaxe singular, posiblemente único en Galicia. Era unha personalidade cunha intelixencia, unha agudeza e unha rapidez para chequear o mundo no que vivía e saber plasmalo e saber comunicalo. Era un gran comunicador, non? Que é difícil atopar hoxe unha persona da súa liberdade. Era un ser libre, absolutamente libre. Eu conocín a Chichi no ano 1970, ali no Castro de Samuedo, en Sada, no municipio de Sada. El aparecía no Brán con uns amigos nosos. Era un rapaciño de 18 anos, espilido, melenudo, viña cunha guitarra, tocaba cancións de Bob Dylan e falaba bastante ben o inglés naquela época, cousa que nos sorprendía moito. Estaba enterado de todo, e ali, no ambiente que tiñamos no Castro, con toda a xente que aparecía por ali nos brans, o Blanco Amor, Lorenzo Varela, bueno, xente da cultura galega que influiu moitísimo nos derroteiros que iba a tomar a figura de Chichi, non? Pois ali no Castro empezamos a dibuixar. Xuntámonos 4 personas ali, Chichi Campos e máis eu, con Luís Caparrós e un irmán meu, Rosendo Díaz, hoxe desaparecido, e nos puxemos a dibuixar. Que dibuixábamos naquela época? Entre o 1970 e 1973, fundamentalmente o que facíamos era criticar o estado de cousas que veíamos, tanto se fose político, como se fose social, como se fose religioso, e, sobre todo, éramos antiautoritarios. Éramos uns personaxes que non odiábamos a autoridade, queríamos ir por libre. Bueno, e ali, pois, fomos xuntando unha cantidad de debuxos interesantes, retratos, cómics, viñetas, tal e así que no ano 1972, no Brán de 1972, fixemos a nosa primeira exposición pública. Coincidindo cas festas do pobo, armamos ali unha especie de stand e expuxemos todos os nosos dibuxos. Foi unha cousa tremenda aquelo, porque criticábamos a todo o mundo, bueno, ali aparecía os políticos, as autoridades religiosas, civiles, de todo tipo, criticados hasta o máximo, non? Que pasou? Hubo unha denuncia e apareceu a Guardia Civil e a primeira exposición do grupo de cómic do Castro, que así se chamaba o grupo que fixéramos, pois se foi ao garete, non? Bueno, digamos que os vimbios de Chichi debuxante, do Chichi humorista, se forxan ali, no Castro de Samuedo, nese grupo que tiñamos os 4, o grupo de cómic do Castro, non? Bueno, máis adiante, este grupo expuxo en varios sitios, fundamentalmente en institutos
de ensino medio, na Coruña, en Sada, en Betanzos, en Noia, e nos arredores da Coruña. Moitas veces a exposición terminaba mal, porque era vandalizada por grupos de extrema dereita ou simplemente que era retirada polas autoridades académicas. Pero así nos foi. No ano 73, unha asociación cultural de Xenebra, de migrantes galegos en Suiza, en Xenebra, pois se interesou polo noso traballo e quixeron editar unha revista de cómic galego. Sería, con toda a seguridade, a primeira revista de cómic que se fixo en Galicia. Chamábase A Cova das Chollas e incluía cómics que fixéramos Chichi e mais eu no ano 72 no Castro, e mandamos os cómics a Xenebra e ali se publicou a revista. A revista non ten máis que dibuxos meus e de Chichi, porque os outros do grupo non sei que pasaba, que non podían aportar os dibuxos, porque Rosendo estaba en Madrid, Caparrós estaba, creo que en Santiago, con problemas académicos e non pudo. Bueno, eu estou falando un pouco do alicerce de Chichi como debuxante humorista, non? Porque son os primeiros anos del onde se lle vai manifestando esa creatividade, esa maneira de abordar as cousas. Ali no grupo de Comoido Castro, pois, digamos que tiramos, achegábamos ao cómic desde dúas vertentes. Por un lado, era unha ferramenta ideolóxica onde denunciábamos a ditadura, a represión, o autoritarismo, a hipocresía, a mojigatería reinante, pero por outro lado tamén experimentábamos. Había unha parte de experimentación onde creábamos novas formas de comunicar, de expresión do cómic. Moitos deses debuxos que se fixeron nesa etapa de experimentación e de denuncia se expuxeron hai 3 ou 4 anos nunha exposición que fixo a Universidade da Coruña, que se chamaba Banda Deseñada Galega 70, a revolución do cómic galego, na escola normal, na sala normal da Universidade da Coruña. Ali se expuxeron todos eses cómics e se fixo un catálogo bastante interesante, bastante ben feito, con todo este traballo. Bueno, no devagar dos días, a mediados da década dos 70, os componentes do cómic do Castro, pois nos fomos deixando o tema do deseño. Chichi se puxo a traballar nunha galería na Coruña, na Galería Mestre Mateo, eu me puxen a traballar en Sargadelos, Rosendo se foi a Madrid a estudiar arquitectura, Caparrós a Santiago a rematar a carreira, en fin, aí rematou a historia. Mais adiante, pois, hubo algún intento de reunirnos, por exemplo, hubo unha exposición que promoveu o recordado Miguel González Garcés na Casa da Cultura da Coruña. Aí era unha exposición sobre o cómic galego no que participaba tamén Reimundo Patiño e Xaquín Marín. Ali presentaron os dous o cómic, me parece que era o cómic que se chamaba Dúas viaxes. Dúas viaxes, non? Así. Bueno, Chichi despois, xa se dixo aquí, no ano 1978 pasou a dirixir a Galería Sargadelos de Santiago, onde fixo unha traxectoria importante. Aquí foi un centro que tuvo moita importancia a nivel cultural aquí en Santiago neses anos, non? No ano 84, por problemas que hubo con el e na empresa, deixou a galería e montamos, Chichi Campos,
Pepe Barro, máis eu, un estudio de diseño aquí en Santiago que se chamou BCD Asociados, pero que durou moi pouco tempo. No ano 85, 1985, pechamos o estudio e aí rematou a miña aventura con Chichi. A partir do ano 85, os nosos camiños se separaron, eu seguín a miña vida normal, el se foi por outros derroteiros, e aquí estamos estas dúas vertentes, ese novo derroteiro que vai de Chichi a partir do 85 será o que aborde seguramente Antón Mascato, que sabrá un pouco dele. Ben, eu quería facer, antes de terminar, algunha reflexión, non? A Chichi o podemos abordar de dúas maneiras, non? Como home, como persona, que foi xa o dixemos, era un home sedutor, intelixente, agudo, comprometido, azoute cruel, tenro, cariñoso, fraternal, provocador, rápido, encantador, mordaz. E, por outra banda, o artista, o creador, o humorista, non? Cunha obra debuxística humorística vertixinosa, chea de trallazos que non deixaban monicreque con cabeza. Ninguén se libraba da súa navalla, non? Esa dualidade do home e do artista é importante porque no caso de Chichi era un personaxe cunha humanidade fora de serie, non? Eu destacaría, ademais de Chichi, a súa inocencia. É curioso que un home como el, tan mordaz, tan agudo, que diseccionaba tan... Os debuxos del son dunha crueldade a veces brutal, pero non facía dano. Non nos parecía mal. A nós nos dibuixaba, nos pegaba unhas navalladas tremendas. Non nos parecía mal. Por que? Porque veíamos as nosas eivas, veíamos as nosas propias miserias, e o agradecíamos. A obra de Chichi, a maneira en que podía debuxar o mundo que a rodeaba desde o sentido do humor, eu creo que era desde unha inocencia absoluta. Tal e así que, como persona, solo tuvo amigos, por todos os lados. Eu creo que non houve ninguna persona en Galicia que non fora amigo de Chichi. Blanco Campaña. Blanco Campaña. Bueno, Blanco Campaña. Bueno, isto é o que quería decir, e agora vamos a darlle a palabra a Antón Mascato, non? Non sei eu se estarían tan de acordo con esta frase de que Chichi era inocente e que non lle facía dano a ninguén, Blanco Campaña, que se acaba de mencionar, pero outros como Xosé Antonio Perozo, Alonso Montero e moitos outros aos que Chichi arreou, e arreoulle ben, ademais. Eu lembro perfectamente o día que coñecín a Chichi. Era o mes de outubro do ano 1979, comezábamos daquela o curso da Facultade de Filoloxía no que eu acababa de matricularme, e xa nos 2 primeiros días coñecín a 2 mozos de Lugo que daquela frecuentaban pouco os ámbitos docentes, académicos, e moito as tabernas de Santiago. Eran, concretamente, Xesús Valcárcel, poeta, e Antón Grande, xornalista. Hoxe son 2 homes de proveito, seguramente retirados de moitas das aficións que tiñan de mozos, e cos que eu fixen amizade dende a primeira semana do primeiro curso da Facultade de Filoloxía. Foron eles, 2 mozos de Lugo, que coñeceran a Chichi nos tempos en que el traballara en Lugo nunha librería, e os que me convenceron para que eu me achegara con eles a coñecer a Chichi, a Galería Sargadelos, naquel empezar a traballar uns meses antes. Estiveron varios días falándome de Chichi. Tes que coñecelo, tes que vir con nós, hasta que lle dixen, bueno, pois vamos. Entón, fomos ali e presentáronme como un tipo do Grove que era amigo deles. E Chichi díxome enseguida, do Grove, entón ti tes que coñecer a Lueiro. E eu dixen, sí, claro, coñezo a Lueiro, son amigo dos seus fillos e frecuento a súa casa. Entón Chichi, con aquel toque coñón que tiña, que conseguía empatar enseguida, díxome,
vas pola casa de Lueiro, entón ti tes que ser un tipo importante, igual que Seoane, Díaz Pardo, etc. Eu tiña menos de 20 anos, tería uns 18, 19 anos, e dixen, este tío está de coña, isto non é normal, que lle diga a un rapaz de 20 anos que é un tipo importante e que te compare por ir a casa de Lueiro nada menos que con Seoane e con Díaz Pardo. Entón dixenlle, bueno, vou por ali porque son amigo dos fillos, non son amigo de Lueiro. Dixo, no, se vas pola casa de Lueiro, ti eres tan importante como Díaz Pardo e como Seoane. En fin, ese era un pouco Chichi, non? Pero a min, dende aquel momento, conseguiu seducirme. Chichi, entre outras moitas cousas, era un grandísimo seductor. E máis, vocacionalmente seductor. Gustáballe seducir non só homes e mulleres, sino a todo tipo de ambientes, de situacións. Chichi gustáballe ser querido. O porqué habría que preguntarlo a él. Daquela Sargadelo xa era o Centro Cultural de Santiago, é dicir, exposicións, conferencias, charlas, por ali pasaba toda a cultura viva que había en aquel momento en Santiago. E incluso algunha da que xa estaba morta. E non cito nomes, pero seguramente teredes na cabeza algúns. Naqueles tempos, Chichi xa colaboraba con Mundo Obrero, coa Voz do Pobo, coa Nosa Terra, coa que comezara a colaborar uns anos antes, cando Margarita Ledo inicia a nova etapa da Nosa Terra en Santiago, e Chichi é colaborador dese semanario dende o principio. Despois, como sabedes, en 1980 a Nosa Terra marcha a Vigo, e Chichi, de alguma maneira, dende Santiago, pero tamén indo moito a Vigo, empeza a colaborar na nova etapa co semanario Xa radicado en Vigo. Porque Chichi era un sectario, e digo sectario entre comillas, pero era un sectario que admitía, respetaba, valoraba todos e cada un dos sectarismos, e despois explicareime un pouco mellor. Non só os da súa secta, tamén a todas as demais sectas. Senón, como sería posible que un prosoviético leninista convencido revirara nunha especie de anarco-comunista para ser logo un tipo absolutamente libre que dibuixaba e escribía o que lle daba gana con total liberdade? Como se non se pudo facer amigo de piñeirismo, de ANPG, UPG, Partido Socialista Galego de Beiras, etc. E como conseguiu que introducirse en todo ese mundo sin padecer ningún tipo de rexeitamento. Como sabedes, Chichi deixou sentenciado unha especie de frase que se cumpleu prácticamente ao 100%, no que dixo que algún día Camilo Nogueira, Paco Rodríguez ou Bautista Álvarez, ou os dous, non lembro, e Beiras a quedarían todos no mesmo partido político, no Bloque. E acertou, menos Jeruco Guerreiro, que se lle morreu antes por fumar demasiado. A pouco de rematar a carreira, eu marcho a traballar a Vigo, porque durante os 3 anos últimos da carreira, un profesor meu, Ricardo Carballo Calero, me convencera para que colaborase con el nunha colección que el dirixía, Clásicos do Estudante Galego, da editorial Follas Novas, e aí iniciei-me no mundo editorial, no que quixen traballar en canto rematei a carreira. Entón, Promocións Culturais Galegas ofreceume organizar o obradoiro gráfico do semanario Nosa Terra en Vigo, e eu marcho a Vigo cando xa teño unha boa relación con Chichi. En Promocións Culturais eu estou do ano 85-86 ao máis ou menos 90. En eses anos, Chichi é moi colaborador do semanario Nosa Terra. E neses anos tamén é cando fundamos a revista de humor Cansendono. Son os dous medios de comunicación que a min me aproximan, me achegan a Chichi, como colaborador que foi intensamente dos dous medios de comunicación. Xa digo, estou falando dos anos de 1980 e entre 1983 e 84, que fundamos Cansendono no 83, que fundamos non, que sae o primeiro número de Cansendono no ano 83, ata o ano 1991, no que Chichi sabemos que desaparece.
A nosa terra en aquel momento estaba dirixida por Alfonso Iré, traballaban ali na redacción Gustavo Lucaetena, Xan Carballa, Manuel Veiga, despois traballou Begolla Camaño, bueno, figuras que hoxe por todos e todas son coñecidos. E Chichi viña moito por Vigo. E viña por Vigo porque tanto colaboraba, como vos decía, con A Nosa Terra, como colaboraba con Can Sendono. En A Nosa Terra publicou moito dibuxos, pero sobre todo publicou artigos. E eran uns artigos que están recollidos na primeira edición de Estampas do Mundo Elegante, publicado precisamente por A Nosa Terra no ano 92, e que logo, 22 anos despois, o ano pasado, publicou Nico Campos, o seu fillo, co mesmo título, pero incrementándolle, acrecentándolle textos de autores novos para que contextualizasen un pouco as referencias que fai Chichi nos seus textos. Tedes aí o libro, aconsello-vos vivamente que non marchedes sin el os que non o coñezades, porque ademais de ser barato, estaredes colaborando a que a figura de Chichi volva ao presente. As súas capacidades como dibuixante son admirables. Tiña sempre un rotulador no peto, sempre, rotulador negro. Sempre ese rotulador a man, e sacaba a menor oportunidade que tiña. Dáballe igual un anaco de un cartón de tabaco, un papel resto dun folio que non lle facía falta, en calquera, unha servilleta, por suposto, de bar, pintou centos de servilletas de bares, e aí facía debuxos, caricaturas, sempre con un trazo negro moi ben deseñado, e no que plasmaba esa intelixencia natural da que falou antes Xosé. Non coñecín unha persoa tan dotada para ter na mirada unha especie de escáner co que barría e deixaba grabado no seu consciente, non digo subconsciente porque era consciente, deixaba grabada esa capacidade que logo tiña para reproducir eso, pois xa digo, nunha caricatura. Non tedes máis que ver esa especie de cadros que publicaba en Can Sendono, por exemplo, e en outros sitios, en donde poñía a Carballo Calero, a Piñeiro, a Paco del Riego, a Xosé Antonio Perozo, a quen fose, en pequenos caricaturas, pero todas e todos e todas as que estades aquí recoñeceríades a todas as persoas que están aí. Ás veces con un texto pouco respetuoso desde o punto de vista do políticamente correcto hoxe, pero absolutamente libre dentro do punto de vista do Chichi dos anos 80. Colaborou, como sabedes, moito en outros medios, pero en aqueles anos, sobre todo, as súas colaboracións están en Can Sendono e en A Nosa Terra. Estou convencido de que ese Chichi do libro Estampas do Mundo Elegante inventa, e pareceme unha xeneralidade a que fai, inventa unha especie de xénero novo que é unha especie de crónica rosa, pero que en el é roxa, na que radiografía a sociedade cultural, política e social do seu tempo, daqueles anos 80. É unha crónica roxa, pero na que mete non o petardeo dos programas de televisión que podemos ver hoxe, senón que nos mete a que poderíamos considerar a Galicia máis consciente ou máis coñecida ou máis o que vos queirades. Afinaba moito o seu foco, a súa capacidade crítica para poñer a nosa clase política da época, imperecedeira, por outro lado, Fraga Iribarne, Fernández Albor, Rouco Varela, Ramón Piñeiro, González Laxe, todos aqueles tempos, Geluco, Guerreiro, con especial dedicación a Blanco Campaña, como xa se dixo antes, era unha das súas vestas negras. Blanco Campaña debe estar encantado de ter na súa casa varios retratos e caricaturas de Chichi, sempre con unha acidez, pero ao mesmo tempo con elegancia propia do noso Xesús Chichi Campos. Centrou tamén as súas teimas humorísticas na familia do que hoxe chamaríamos culturetas, que se movían como peixes polos pubs de Santiago. Chichi era un gran frecuentador
do Joaquín, do Don Juan, de todos eses sitios, dos tugurios, que moitos e moitas os que estades aquí, que xa vexo que sodes todos das mocedades, non sei se do Partido Popular ou non, pero bueno, centrou en esa fauna vertebrada, centrou a súa capacidade de aguillón, a súa capacidade crítica, e deixounas perfectamente reproducidas, non? Pois Antón Reixa, Germán Copini, Oroza, Fernán Bello, Xosé Antonio Perozo e tantos e tantas outros. Pero tamén dibuixaba, pintaba e deixaba perfectamente radiografiado ao que podíamos considerar a cultura oficial, o Sanedrín oficial dos tempos da cultura de Santiago daqueles anos. Agustín Sisto Seco, Ricardo Carballo Calero, Ramón Piñeiro, Isaac Díaz Pardo, que non por ser da ilustre galeguidade se libraron do seu aguillón máis incisivo. E logo estaban, debaixo do seu zapato lustroso, acharolado de dúas cores, negro e branco, estaban unha clase de invertebrados, ou mellor dito, de vertebrados, que pululaban aqueles anos pola Universidade de Santiago. Eran os chamados penenes, que todos e todas lembraredes. Unha clase social intermedia entre o alumnado e o profesorado con oposición gañada, hoxe desaparecidos do escalafón académico, que eran unha especie de clase social universitaria, como decirlo, en fase de meritorio. Dibuxounos, tal e como eran, coroados por alopecia, barbudos, peludos pero só de coronilla para baixo, estrábicos, con aspecto tristón, vestidos con xersei de lán grosa, trenca e pantalón de pana acampanada, aos que Chichi inmortalizaría para sempre nunha portada ao Cansendono no que se ve a un yonqui con un petardo na man, fumando, e a un PNN diante del, seguramente os dous compartiron militancia no PC, e pregúntalle, aínda segues no partido? Lembraredes o mellor algúns ou algunhas desa portada, que é francamente un retrato daquela clase universitaria que chamamos os penenes. En 1983 fundamos a revista de humor gráfico e literario Cansendono, unha revista que era a primeira que aparecía en Galicia despois de 1936, que era un proxecto do que se di sempre que naceu no primeiro encontro de humor celebrado no Castro, pero non foi verdad. É dicir, no Castro o que fixemos foi presentar o proxecto, pero o proxecto xa viñamos madurando tres persoas, Pepe Carreiro, Gogue e eu, desde meses antes. E aínda tardamos, despois daquele encontro do Castro, en sacar o primeiro número, o número 0, uns cuantos meses. Por tanto, non naceu no Castro. Digo isto máis que nada como dato, bueno, para quen teña interés en saber como son as cousas. A Cansendono sumeuse o Chichi dende antes incluso daquela primeira presentación pública que fixemos do proxecto que fixemos no Castro. Publica xa no número 0, na páxina 3, en canto abres, pasas a primeira cuberta e vas á páxina 3, xa hai na parte superior dous dibuxos de Chichi, nos que en un deles fai unha especie de broma co socialismo derivado de estar no autobús agarrado e dicindo para algo me tiñan que servir tantos anos de autobús, e en outra fai unha crítica aos dictadores das repúblicas bananeiras comendo unha especie de banana grande. Bueno, eses son os dous primeiros dibuixos que aparecen en Cansendono de Chichi. Sumouse a Cansendono con auténtico entusiasmo. Era como se necesitara un medio novo no que poder decir todo, absolutamente todo, o que lle viñera en gana. Enviábanos tantas colaboracións, tantas, pero tantas, que en cada número, coa cantidade de traballos que tiñamos do Chichi, chegarían para encher o número enteiro só con traballos del. Despois, en aqueles anos, villa moito por Vigo, creo que escapando un pouco de Santiago, refuxiábase en Vigo, empezaba a ter xa algúns problemas, e pasaba moito tempo con nós. Naqueles anos da década de 1980, xa digo, viña por Vigo, pero viña sempre en autobús. Usaba o Castromil que iba por estrada, Santiago, Padrón, Caldas, Pontevedra, Redondela, ata chegar a Vigo, e viña fixándose
viña a horas que non eran as normais da xente que se move en autobús por traballo, senón das persoas que van á feira da vila do lado ou que van á vila a facer alguna xestión administrativa ou o que sexa. Entón, el decíanos, contábanos o que acababa de escoitar na señora que iba diante ou detrás no autobús. É dicir, tiña sempre a mirada posta á altura dos ollos da xente. Deso, de alguma maneira, recollo tamén neste libro de Estampas do mundo elegante, que está aí, recolle o texto de introducción que preparou Manolo Rivas para esta edición. Aí aprendeu que a mirada á altura da xente é a única maneira de non perder a perspectiva, de non deixar de serlle leal á xente coa que el sempre tivo moi bo feeling. Naqueles anos, xa coa redacción da Nosa Terra levada de Santiago a Vigo, e co campo xa activo, tanto colaborando na revista Humor de Cansendono como no semanario da Nosa Terra, fixémonos amigos, chegou a ter un pixama na miña casa, aparecía de día ou de noite, a hora que lle parecía, e simplemente timbraba e dormía ali. Por tanto, creo que estou en condicións de saber algunhas cousas de Chichi que por ser privadas non me llen a conto, pero sí as máis públicas, as máis relacionadas coa súa actividade artística, que é a que nos ten que interesar. O resto son asuntos de tipo persoal que alá cada quen coas súas decisións. Antes decíamos que Chichi era un ser radicalmente libre, absolutamente libre. E decíamos tamén que el considerábase a sí mesmo un sectario. Que quero dicir con eso? Que ele acuñou unha frase, lembro un consello de redacción de Cansendono, no que ele dixo, que ben se está aquí. Concretamente, leo porque, para non traicionarme, no Cansendono teñen cabida todos os sectarismos, que sempre son ben recibidos. E era así, era exactamente así. Pero os sectarios eran, dende o cronista oficial da cidade de Vigo en aquel momento, que era un señor que se chamaba Lalo Vázquez Gil, un antigo falanxista que convivía con algún acusado de ser colaborador do exército guerrilleiro. Entón, aquilo era imaginado que cohabitar con xente tan distinta. Bueno, pois Chichi eran anos de proceso de maduración democrática, no que Chichi estaba feliz de poder alternar con un señor como Lalo Vázquez Gil, pero tamén con un señor que era colaborador ou que estaba acusado de ser colaborador do exército guerrilleiro. Bueno, pois por ali pasaron, e xa que estamos celebrando o Día da Ilustración, é bo citalos, Xaquín Marín, Carlos Silvar, Xosé Loixo Carraboxo, Nacho Hortas, Gulín, Froxán, Ferreiro, Lola Blázquez, Cucas, Gogue, Gonzalo Vilas, Paco Oti, Fernando Quesada, funcionario de Facenda, para que vexades un pouco a diversidade da fauna aquela, Fran Jaraba, Ramón Trigo ou Mariano Marcos Davalo, que era un señor que traballaba nun banco. Pero tamén había colaboradores de humor literario, como algúns asinaban con pseudónimo, pero outros directamente co seu nome. Pero entre uns e outros, citar, por exemplo, a Víctor Freixanes, Gustavo Luca de Tena, Xosé Antonio Perozo, Picho Suárez, Insua, Víctor Iglesias Viqueira, etcétera, etcétera, etcétera. Pero tamén había xente tan sorprendente e con obras tan rompedoras como as que titulaba el mesmo o San Pirolampio, que nos ocasionou algunha protesta do Obispado de Vigo, Tui Vigo, que era obra de Cucas, ou os textos que escribía un tal Vial, que titulaba Os contos da boa pipa, sendo el un propietario de un sex shop en Vigo que nos fixo unha oferta moi concreta. Eu, se me deixades, financio toda a revista con tal de que me metades unha páxina de publicidade do meu sex shop. Tivemos que decirlle que eso nos creaba un problema serio, que era ter que cambiarlle o nome e en vez de chamarlle a revista Cansendono, chamarlle Can con Don O. Entón, eso provocábanos así unha certa intranquilidade sobre o futuro da propia publicación. Pero chegou a ofrecer seriamente, porque ademais pagaba
unha contraportada por outra empresa que tiña, unha empresa de recreativos, cousa que non entendía ninguén daquele mundo ao que nos dirixíamos en aquela época. Pero como facedes publicidade dunha empresa de recreativos? Pois porque paga. Non facemos do sex shop porque nos dá vergonza, pero senón... En fin, no número 1 da revista Cansendono, Chichi publicou o seu currículum vitae, no que, ademais de reclamarse como militante do sindicato Arts Putis, latinajo co que pretendía decir que se trataba el mesmo de un máis dos artistas puteados, fornece moitísima información sobre a súa vida, política, sindical, social, artística. Hai unha especie de autocaricatura con ese símbolo de Arts Putis, no que él se siente como un militante destacado dese sindicato de artistas puteados, e él redacta un texto sobre sí mesmo. Foi efectivamente un tipo xenial, xenial como artista, pero tamén xenial como persoa. Moi emotivo, moi serio, tiña presa por vivir. Eu creo que esa é unha explicación de por que Chichi non estaba nunca quieto. Para él, sen decilo nunca, a vida era moi urxente. Non sabía o que era perder o tempo, aburrirse. A originalidade, a súa proposta estética, a agudeza en todo o que facía, a tremenda capacidade para caracterizar as persoas que non lle gustaban nada e facer retratos de excelencia dos seus amores. Palabras textuales del: gústame falar ben das persoas que me gustan, así que continúo a darlle cova. En este caso referido ao seu amigo Pepe Barro, compañeiro de traballo, como dixo Xosé hai un pouco. Sabedes que Pepe Barro e Xosé Díaz chegaron a montar unha empresa común, sendo Xosé o fillo de Isá Díaz Pardo, ao que Chichi revirou en un momento da súa vida, de enfado con Díaz Pardo, en Díaz Parvo. Sin embargo, eso non impedía que tanto Isaac como Chichi se quixesen moito mutuamente. A pesar da distancia física e da lonxanía por problemas que acaeceron, aseguro-vos que Chichi nunca, fora das bromas que podía facer con Isaac ou con outras persoas, Chichi nunca deixou de querer a Isaac. Non sei se está Piedad por aí, pero se non está, xa yo direi en persoa. O mesmo que pintou con primor a súa namorada Piedad Cabo, a que convertiría nos seus dibuxos nunha deusa, non do Olimpo, que aquí non temos deso, mas si do Monte do Gozo. Si, Piti, amoute con locura, mas teño que confesarche unha cousa, que non sabes, e coa que estás seriamente enganada. O seu proceso de enamoramento de ti foi inversamente proporcional ao do odio ao teu daquela namorado, o Luís de Monforte. O que pasa é que finxía e non cho dicía, todo o contrario. Calaba e facíase o bo amigo de Luís, porque era listo e sabía que iso non che ia gustar, e daquela aínda estaba en modo conquista. Non tes máis que ver como o debuxaba a Luís, poñendo sempre horroroso. Agardo non estragarche o conto con isto que acabo de decirte. Das moitas loas que eu podería facer do Campos, non quero esquecer que foi o pioneiro nas programacións das televisións española en Galicia e na TVG, escribindo guións e dirixindo programas desterrillantes, pensados para actores como Morris e Manquiña, que hoxe non pasarían, nin por asomo, a censura do políticamente correcto. Por os comisarios do réxime popular que nos goberna, dende que Fraga aterrou na Bacolla para ficaren uns anos os seus herdeiros no poder. Vaya para quen resiste a ser laminado nesta vergonza de medios públicos nos que se converteu a nosa radio e a nosa televisión, a solidaridade para todos e todas elas, a xente que participa dos venres negros. Cando faleceu Chichi, en colaboración co alcalde Fernando Pereira, organizamos unha ampla exposición da súa obra no Castelo de Soutomaior, a que chamamos Xesús Campos, referencia urxente, moi visitada, e fixémolo sin medios, poñendo os cartos aos seus amigos. Uns meses máis tarde, no Auditorio de Galicia, organizouse outra que os seus amigos, Pepe Carreira e Moiseu, estivemos a punto de reventar polo mal que nos pareceu o que consideramos unha censura a Chichi, ao que lle amputaron o pé dunha viñeta que el lle dedicara ao xornalista Carlos Luis Rodríguez en Acción, poñía el.
quen aparecía lambendo os zapatos ao seu xefe, que lle decía algo así como adoro os xornalistas obxectivos e tal. Unha viñeta que logo repetimos en todos os números de Can sen dono e na revista que cando matamos ao can decidimos sacar poñéndolle un pouco máis de agre e que titulamos Xo a voz que para as bestas. A ter en conta que Chichi fixo da liberdade de expresión unha marca a que renderlle honores. E que o que era daquela director de Can sen dono, Pepe Carreiro, que vivía e sigue vivindo da ilustración, folle censurada unha viñeta contra a guerra de Irak e o papel dos Estados Unidos de América en esa guerra. E que mesmo cobrando da Voz de Galicia polo seu traballo de colaborador, negouse a volver a enviar ningún traballo mentre non lle publicaran aquela viñeta censurada. Honra, pois, a Chichi e a Pepe Carreiro, donos da súa liberdade exemplares no seu compromiso e libres como poucas persoas teño visto no mundo da ilustración e en calquera outra parte da nosa galaxia. Non será moita a xente que sabe que Chichi era un excelso cantareiro, mas non eran aquelas cantigas de intervención tipo non nos moverán as que o apaixonaban, que tamén. Chichi era máis de copla española. Algún fuciño retorcido seguramente haberá por aí, pero de verdad que era así. Aquelo apaixonaba, é dicir, a copla era unha especie de paixón segreda. Era devoto de Conchita Piquer e Juanito Valderrama, antes e despois de Bob Dylan e os Beatles. Lembro unha vez que subidos na barca do Picholán, unha barca que facía o transporte no río Miño entre Salvaterra e Monsán, tirada por un pau do barqueiro, de día pasaxe, de noite contrabando, un día pasando a tomar uns viños a de copita, despois dun encontro humorista, puxose de pé no medio do río Miño e díxolle ao barqueiro: para, que vou cantar. E empezou a cantar, non o vou a cantar porque son moi malo, pero Chichi cantou isto. Si yo fuera reina de la luz del día, del viento y del mar, cordeles de esclava yo me ciñiría por tu libertad. Hay pena, penita pena, pena, pena de mi corazón, que me corre por las venas, pena con la fuerte de un ciclón. Algúns de vos igual vos sona pola versión que fixeron as de Vacas, cambiando de pena por pene. Moita gracia lle había facer o Chichi eso. Pois sí, dese xeito nos sorprendía o Chichi cantando copla popular española, el que dende moi cedo foi falante monolingüe en galego. Estou rematando. Hai unha cousa na que estou completamente de acordo con Xosé Díaz e que ele expresa no documental Chichi máis eu. Xesús Chichi Campos era unha persoa moi seria, moi responsable nos seus compromisos, nos seus traballos. Non fallaba nunca. Mentres foi dono da súa vida, estivo poseído pola creencia de que había moito por facer e que era unha obriga cumprir con ese deber de todo o labor pendiente. Se queredes saber máis, se queredes saber quen era, como era, que escribía e que cousas dibuixaba este redento, genial e irreverente Xesús Chichi Campos, leda ese libro que publicou o Nico, Estampas do mundo elegante, Mercado, ilustrádevos e investide na vosa aínda mediocre formación intelectual mentre non leades ese libro, porque aí teredes toda a ilustración necesaria. Mentres non aprendades desa luz do Chichi, desa inmensa luz, mercade, lede, espallade esta obra do Chichi e veredes as bondades que predicaba o Chichi, esas que nos aprende o Campos nos seus escritos de ecos de sociedade roxa e intelixente. Mais nada, moitas grazas. Eu serei breve. Vamos a ver. Cando organizamos esta charla pensamos eso, nos primeiros anos 70 con Xosé, nos anos 80 con Antón. E eu que podía decir, porque da vida de meu pai pouco podo dicir. Morreu cando eu tiña 11 anos, nada máis. A verdade, non sei vos, pero eu antes dos 6 anos poucas cousas me lembro, non me dá pa moito. Entón foron apenas 5 anos que tiven para coñecelo. Entón,
sempre tiven un pouco a espina de coñecelo máis, saber tal, porque toda a xente te conta sempre mil cousas. O malo de ser fillo dun mártir é que, como ele xa morreu e deixou un cadáver bonito, novo e bonito, claro, nunca pode caer na decadencia, sempre queda impoluto nos recordos. E os recordos son engañosos, claro. Entón, sempre quixen volver a recuperar esa figura e que a reivindicase máis xente, non só para lembrarme eu del, se coñecelo máis, senón tamén para darlle un pouco unha nova vida. Se tivo só 39 anos e 2 meses escasos de vida, que a súa obra poidese sobrevivir. Entón, por iso quixen facer a reedición do libro, o documental e a exposición. Entre a súa morte en febreiro do 91 e agora houbo a exposición de Cansendón, a exposición do 93, e houbo a edición original de Estampas do Mundo Elegante no 92 que sacou a Nosa Terra, e logo houbo un homenaxe da Academia Galega do Audiovisual e un que foi en Cine Europa hai un par de anos e non houve moito máis. Entón, claro, era unha figura que como non se vendeu, como ben estamos aquí dicindo, non tiña dono, tampouco tivo quen o lembrase dende as institucións. A estarse perdendo, xa é xente da miña xeración, que agora aquí me poderedes ver como persoa nova, pero teño xa 44 anos, eso xa é unhas cantas canas, a miña xeración xa casi non o coñece, e a xente máis nova moi pouca coñece. Podo falarvos de xente nova porque a miña xefa ten 30 anos, o sea que me relaciono con xente de pouca idade, que falan de PEC e de cousas así. Entón, como tamén eu teño agora un fillo, si que sempre quero que o meu fillo non perda a memoria do seu avó. Cando quería facer o documental, primeiro quixen facer o documental porque o meu medio é audiovisual, entón tiña, para isto falar, levo movendo agora xa hai uns 13 anos, empecé a movelo por distintas productoras, presentei a subvención e non chegaba a ningún lado. E conseguín falar por fin con Pepe Coira, que tamén empezou a moverme o proxecto por distintas productoras e ata que formou a súa produtora propia, Ollo Vivo, que tamén fixeron o documental sobre Beiras. É unha peli o ano pasado que gañou todos os Mestre Mateo habidos e por haber. Cando estábamos mirando de como facelo, Pepe díxome un consello que está moi ben, que a hora de facer un documental, a hora de facer calquera obra, a verdade, tens que ver a quen yo queres contar, para saber en que tono, en que cantidad de información, que todo. Eu estaba lle dando voltas todo o rato a quen yo quería contar, E xusto neses meses foi cando que a miña muller quedou embarazada, e entón xa o xuntei, en plan de xa teño que contarlo. Entón aí se me xuntou, se me abriu o horizonte de por onde quería tirar. Tiña xo claro, estaba ben, xa podía dar o xeito de contalo e como levalo adiante, deixoume moitas cousas claras. E aí empezamos a intentar buscar a financiación. Houve varios problemas e en un momento acudimos a Tórculo a verse un patrocinio ou calquera cousa. E Jacobo foi cando estábamos nunha reunión, Jacobo Bermejo, e díxome, a ver, pero patrocinio non, pero se queres, xa que me falabas tamén de que te gustaría reeditar estampas, podías facer, eu pagoche a reedición de estampas, todos os beneficios van para o documental.
Pois esos son os libros que están aí e as camisetas tamén que axudan a chegar a fin de mes. Cando, por fin, tivemos que parar de facer o documental para sacar primeiro o libro de estampas, podía ter feito unha reedición normal e corrente collendo tal cual o texto e deixalo aí. Pero parecíame que non quedaba... Parecíame que era un pouco enganoso para quen xa tivera a primeira edición e había que dar algo a maiores. E nese afán de contarlle a alguén novo a quen era Chichi, por eso decidín facer que diferentes persoeiros de aquí de Galicia, xente como Carlos Meixide, Luis Pardo, Manolo Rivas, Ledicia Sola, por mencionar uns cantos, pois que un pouco aportasen contexto a todos eses relatos, porque o humor está case sempre baseado na actualidade, e cando faltan esas referencias xa non se entenden. E por eso me parecía importante explicarlle a xeración... Se a mí se me estaban escapando, cando leía, se me estaban escapando referentes, porque claro, era de cando eu tiña 5 ou 6 anos, algúns dos artigos, se a mí se me estaban escapando referentes, cantos máis referentes se lle escaparían a persoas de menos de 30 anos? E a onde quería chegar eu con este libro? A xente menor de 30, que a obra perdure, que a obra chegue a máis xente. Creo, ou mellor me equivoco, pero que en Galicia, bueno, en Galicia en moitas partes, a cultura non ten unha transversalidade. Non é difícil que o que lle gusta, salvo, vale, os grandes, non? Pero non escoitamos a mesma música, que eu non soporto o trap, eu que sei, os meus avós non soportaban a Deep Purple. A cultura non é de todo transversal, a xente non lee os mesmos autores durante moito tempo, a verdade. Que hai os clásicos da literatura, xa o sabemos, pero bueno, non todo o mundo chega a clásico. Entón, pois eu quería que Chichi, que era unha persoa, que a verdade ten un xeito de escribir moi moderno, chegase ás novas xeracións. E logo, cando saiu o feito de facer a exposición, que foi o ano pasado na Fundación Luis Seoane, o meu obxectivo tamén era que a xente nova, sen coñecer a obra, a Chichi, nin a persoa, nin nada, que pudese chegar aí e entender os chistes e que lle fixeran gracia. Entón, por eso optei tamén nesa exposición por pillar os chistes máis atemporais. Non sei, podo equivocarme ou non, pero bueno, era a miña idea. Si que isto deume algunha alegría, como por exemplo que viñeron uns rapaces de 22 anos un día que gustaralles moitísimo a exposición e foran a ver o documental, gustaralle tantísimo a exposición que quixeron vir un día a coñecerme nada máis e facerme un regaliño. E a verdade é que esas cousas son as que dan sentido un pouco a todo isto, non? E, a parte do documental e a exposición, bueno, o documental, se queredes tamén conto, pero a idea do documental era que xa que estábamos sacando o libro e a exposición, o documental tratase sobre a persoa, menos centrarnos na obra e máis centrarnos na persoa. Así, se a xente queda con ganas de máis, pode acudir a algunha das outras publicacións. Vale, todo isto quería decir que todo este traballo de libro, de expo, de documental, acadou agora en que mañá se lle dedique o Día da Ilustración. E se hai algo bonito, por exemplo, foi que este fin de semana houve un obradoiro para nenos pequenos aquí na Ángel Casal, onde levei ao meu chaval a que lle contase unha historia con Chichi e lle fixeran un debuxo que dase feliz. E creo que iso é o bonito, que a obra e a personalidade aguante o mellor outros 30 anos desde que outros 30 anos dende agora, non? E nada máis, si que
podo dicirvos dos actos que se van facer por toda Galicia. Hoxe puxo o seu documental en Navia de Suarna, mandaronme fotos, a xente emocionada. Vai haber mañá o acto, bueno, mañá presentamos a exposición que vai haber na Biblioteca de Galicia dende mañá ata o 12 de maio, creo. Abril ou maio? Bueno, abril, creo. Non, maio. Letras galegas cando son? Maio, 12 de maio. Pois vai haber unha pequena exposición aí, na entrada da Biblioteca de Galicia. Eu mañá vou dar unha charla na Escola de Artes de Deseño de Ourense, titulada Chichi Campos e a importancia da autoedición durante o franquismo. E mañá en Vigo e a Coruña nas bibliotecas. Bueno, na Biblioteca de Vigo queda Juan Compañel, en Coruña na Biblioteca Miguel González Garcés, poñemos o documental. Este venres poñemos o documental tamén na Cidade da Cultura, ás 7 da tarde, e o 14 de febreiro poñemos o documental tamén na Ánxel Casal. Creo que son unhas cantas semanas todavía de homenaxe a meu señor pai, e alégrome estar empezando a celebrarlo hoxe con todos vos. Moitísimas grazas. Bueno, como é usual, non sei se alguén da sala quere facer algunha intervención, algunha pregunta ou algunha anécdota que houbera compartido con Chichi ou que irá facer algunha pregunta aos intervintes. Antón, xa que me nomeastes aí 4 ou 5 veces, non sei cantas, eu teño que decir simplemente que a miña amizade con Chichi foi fantástica. Xa, el me tiña tomado no tempo da tele como un referente, non? E un día prácticamente amaneceron todos os pasillos da tele cheos de caricaturas miñas e dos meus programas, enteiros, todos os pasillos e tal, e a min divertiume moito, como me divertía sempre. Ademais, el nunca me fallou a ningún dos meus programas de radio e tal, cando o chamaba, pasábamoslo moi ben, e aquel día, pois, veo, para ali polo meu despacho, que el lle puso o nome do Brón, ou seja, o lugar da área de cultura era o Brón, según Chichi, e apareceu por ali e me dixo: que te pareceu a exposición? E eu dixen: me encantou, estou encantado, recollín algúns tatas. Pero carallo, cando te vas a enfadar cos meus dibuixos? E eu dixo: non me vou enfadar nunca, Chichi. Foi unha amistade excelente, maravillosa, e iso fala da súa grande humanidade. Gracias, Perozo. Cando falaban da súa imaginación e de que por moito que che faltara, entre comillas, non che iba a parecer mal, eu un día estaba tomando unhas tazas con el no 42 e eu estaba un pouco servido. Había tomado unha taza de máis. Quedoume mirando, colleu unha servilleta e fixo un dibuixo. En aquel dibuixo puxo: dedicado a meu amigo José Luis Bermal. En vez de poñerme Bernal, será a súa imaginación. Gracias, Farruco. Alguén máis quere intervir? Bueno, pois se non, vamos a dar por rematado este acto, agradecéndolle aos nosos convidados a súa intervención e vamos a, como é normal, darlles un pequeno agasallo. En primeiro lugar, Antón Mascato. Bueno, a figura de Chichi permanecerá, desde logo, no Ateneo de Santiago por esa razón que antes expliquei, porque foi un dos que primeiro tuvo a iniciativa de crear un Ateneo en Santiago xa nos anos 80, nos primeiros, xunto con outra xente, entre outros era noso presidente de honor, Salvador García Bodaño, e outros que andábamos tamén por ali.